Más de uno Ourense. Paco Sarria, Onda Cero. Unha 28 minutos, continuamos a restora en Más de uno Ourense de Onda Cero, saudando a alcaldesa de Maceda, Uxía Oviedo, en vida. Bos días. Hola, bos días. Que tal o entroido no seu concello? Pois moi ben, a verdade, este ano, como sempre, recibindo moita xente, este ano creo que cumplimos, superamos todos os visitantes de outros anos, así que moi ben, moi contentos de que teña este recibimento o noso entroido. E que opina como alcaldesa da declaración do entroido galego como ben de interese cultural? Pois penso que para os concellos do rural, sobre todo do rural ourensán, porque ao final o entroido penso que, ainda que tamén hai por aí en outras provincias, o entroido é de Ourense, é moi importante que se nos recoñeza, porque ao final, bueno, é unha potencia económica para os concellos, é unha parte do noso patrimonio, unha parte viva, e a parte incluso unha labor social. Ao final non olvidarse que os concellos do rural por sempre son, bueno, onde temos menos recursos, onde a xente, hai moita xente maior que está todo ano sola, yo entroido unha festividade pois que lle dá protagonismo a estas zonas. Cando falamos de entroido parece que solamente pensamos no Triángulo Máxico, Xinzo, Verín, Laza, tamén no entroido da capital, pero digamos o entroido tradicional tamén está fora dese Triángulo Máxico. Exacto, sí. Este ano decíamos, bueno, xa o Triángulo Máxico teñe que facer un hueco a Maceda, non sei se será un cuadrado, un círculo, ou eso danos igual. Pero sí que somos moitos os entroidos que temos unha parte tradicional moi importante, moi interesante. Este ano en Maceda tamén recuperaronse tradicións que facía 60, 70 anos que se perderan, e ao final pois eso tamén é moi bonito, polo que xa isto vai máis ao lado do Triángulo Máxico. Bueno, e ese labor de recuperación de tradicións, de onde ven? Como naceu, como surdiu a iniciativa? Pois hai distintas iniciativas distintas. A verdade é que temos varias asociacións traballando, cada unha dedícase pois á recuperación ou a levar a cabo cada actividade. Este ano a novidade que tiñamos era a do reinado, que era unha tradición que se facía entre as aldeas tanto do concello de Maceda como fora, non era algo que só fora noso, na que unha aldea, os mozos dunha aldea se xuntaban e con cabalería e con regueifas, pois iban a colonizar a algunha aldea veciña. E despois os veciños tiñanllo que devolver e ir a outra aldea. E esta tradición, pois, perdeuse, como dicía, fai 60, 70 anos, ata que os rapaces de Carguizoi, a xente nova de Carguizoi, que escoitaba o seu sabor falar desto, pois falaron ca xente, bueno, ca xente de Tioira, cos veciños, tanto ca xente máis maior como cos máis novos, entre as dúas aldeas, pois recuperaron isto tan importante. Bueno, o que parece claro que o entroido é digamos, un activo para a promoción turística, para a promoción económica. Notouse especialmente este ano en Maceda. Sí, a verdade é que sí. Este ano, bueno, cada ano vai a máis. Este ano que a baixada da Marela, a verdade é que nos sorprendeu a todos a cantidade de xente que veo disfrutar connosco, e ao final, pois eso é un potencial económico moi importante para os negocios da vila, sobre todo para a hostelería. E que aspectos culturais e etnográficos salientaría de Maceda e a súa bisbarra como atractivos? Porque máis aló do entroido hai moito que contar deste concello. Sí, efectivamente, máis alá do entroido tamén temos moitos atractivos. Temos o Castelo de Maceda, un castelo medieval, no que se dice que estuvo Alfonso X sabio. Isto hai moitos historiadores que dicen que non é verdade, pero bueno, os de Maceda que non lo discutan, que para nós sí que estuvo aí. O que agora é un hotel e tamén restaurante, polo que, bueno, convido a todo o mundo, a todos os que estén escoitando agora mesmo este programa, a que vayan ali e que disfruten da gastronomía que se dá ali no Castelo de Maceda. Temos tamén varios pazos no concello. Un deles está rehabilitado como casa rural, o Pazo de Chaioso. Temos tamén unha mina de wolframio, que é a mina de Valdrei, que no seu día por dícese que tamén sacaban ouro de aí. Temos tamén moi preto de Maceda o Santuario dos Milagres, non está en Maceda, pero está no concello de Molgas, pero bueno, casi se pode dicir que está en Maceda. E logo tamén temos recursos naturais moi importantes, a Serra do San Mamede, que está moi preto tamén de Maceda, e varias rutas de senderismo dentro do concello. E tamén a unha festa en Chaioso que mete medo.
E unha festa en Xaioso que mete moito medo, efectivamente. Vostede participa ou participou algunha vez? Participei moito tempo, cando era xovenciña, bueno, xovenciña sigo sendo, pero cando tiña aí 10, 11 anos empecé a participar e hasta os 15 ou 16 estivera participando. E por sí. ser xoven, cree vostede que non mete medo, non asusta ou ten, digamos, unha relación máis cercana ou menos cercana cos veciños? A verdade é que nun primeiro momento sí que había unha barreira, pero penso que era algo máis de que non, bueno, de que ao final era algo que nunca pasara, ter un alcalde, unha alcaldesa neste caso tan nova no concello, pero eu penso que eso se conseguiu eliminar. Ao final a xente viu algo en min para confiarme a alcaldía do concello. E a min a verdade é que me gusta moito pois compartir con xente de todas as idades, porque penso que aí está a riqueza e ao final, bueno, a idade pois está aí, pero isto non deixa de ser unha aventura moi interesante para unha persoa de calquer idade. Porque para quenes non a coñezan, cantos anos ten vostede? Agora mesmo 24. Prácticamente no Ecuador do seu mandato, cales son as prioridades que ten en mente para Maceda? Pois eu penso que nun concello do rural onde os recursos son tan limitados, onde, bueno, vimos de moitos anos de abandono do noso rural, o foco témolo principalmente posto nas nosas aldeas, na xente que vive nas aldeas, nos recursos básicos, todo o tema de accesibilidade, pois para nós é moi importante, porque, como digo, pois viñamos de moitos anos de abandono, algo que é básico é que para que a xente se quede no rural, pois que poida ter uns servicios mínimos como é pois chegar nunhas condicións mínimas as súas casas e as aldeas. E despois neste mesmo eido de fixar población e de manter población e atraer población, pois tamén os servicios sociais que son fundamentais. No Concello de Maceda temos un gran abanico de servicios sociais, temos escola infantil, temos a sorte de ter colegio, instituto, temos que seguir traballando nese eido para que a xente máis nova pois poda quedarse e formar aí as súas familias ou ter unha vida cómoda. Vostede é a alcaldesa máis nova de Galicia. Que implica? Máis responsabilidade? No, ao final eu penso que a idade pois non é un número, sí que é verdade que ao final é unha etiqueta que che poñen e parece que tes que de algunha maneira crees que tes que demostrar máis que o resto, pero realmente eu penso que dá igual a idade que teñas, isto ao final é unha experiencia moi bonita, moi enriquecedora, moi intensa, teñas a edad que teñas. Tamén forma parte vostede da nova executiva socialista galega. Sorprendeulle? Pois a verdade é que sí, non mo esperaba, pero bueno, a verdade é que moi contenta en que confiaran en min e con moitas ganas de traballar polo proxecto socialista en Galicia para demostrarlle a xente que estamos aí, para dar unha alternativa de goberno, dar un proxecto progresista para este noso país, para Galicia. Pois a verdade, moi contenta e con moita ilusión. Por último, como influe no seu día a día ser filla dun exalcalde? Pois ao final esa é a pregunta que sempre sale, non? Algo co que teño que loitar cada día. Eu sempre digo que estou moi orgullosa de ser filla de quen son, estou moi orgullosa do meu pai, de que o meu pai fose alcalde e de todo o que aprendín del, porque é certo que eu me creio no mundo da política gracias a él, pero tamén teño que estar sempre loitando con que son unha persoa, eu son Uxía, non son a filla de Xavier, pero son máis que a filla de Xavier. E a alcaldesa agora son eu, e pois sempre tens que loitar un pouco con eso. O positivo de todo isto, pois que ao final cando unha persoa do teu círculo tan cercano como neste caso o meu pai pasou por esta experiencia que, como digo, moi intensa, conleva pois días complicados, situacións límite, pois sí que é interesante ter na casa alguén que pasara polo mesmo e que te entenda xa non no punto de vista político, senón do punto de vista da persoa que ao final está detrás dun cargo político. Entonces, pois, iso é para min o máis importante. Dalle consellos ela a vostede? A veces dame consellos, eu non lle suelo facer moito caso, porque sempre digo que ahora, bueno, penso que a que ten que tomar decisións son eu, non ele, xa tuvo a súa etapa, pero sí que é certo que me dá consellos, ainda que, bueno, como digo, non lle fago moito caso, non sei se pa ben ou pa mal. E acostuman a poñer sobre a mesa cuestións de ámbito municipal, digamos, no día a día, nas relacións familiares?
É que ao final isto non cambiou nada desde antes de estar no Concello a que entrara no Concello a despois, porque na miña casa sempre se falou da política municipal, sempre se viviu moi intensamente a política municipal, entonces é inevitable, porque xa pasaba antes, ten que seguir pasando, e ao final pois, somos un pouco monotemáticos na miña casa. Imagino que xa tería ocasión de felicitalo polo Día do Pai. Pois a verdade é que ainda non, hoxe non o vou poder ver, así que se me estás escoitando, papá, feliz día. Uxía Oviedo, alcaldesa socialista de Maceda, grazas por visitarnos hoxe nos estudios de Onda Cero. Bo mandato e ata unha nova ocasión. Moitas gracias por contar comigo. 1:38 minutos, continuamos na sintonía de Onda Cero, máis de uno.